Os amantes do jazz teñen unha cita de primeiro nivel na comarca do Salnés grazas á celebración da Armenteira Jazz. Nesta oitava edición, o festival celebrarase do 14 ao 16 de xullo. O sábado actuará Jens Larsen. Guitarrista holandés que está de xira por España e aproveitamos, que coincide con esta semana que anda por aquí por Galicia e é unha honra ter un dos mellores guitarras que hai ahora mesmo en Europa e que veña a tocar a súa música. O día 15, a actuación correrá a cargo de Pablo Castaño e Marcos Pin. E traen un octeto, digamos, de eventos, e vento metal e sección rítmica que vai facer unha amenización bastante agradable para o sábado. O domingo será a quenda de Brass Atlantic. Despois do que é a misa que se ofrece aí na iglesia, que se ofrece ali no mosteiro, sempre a hora de sesión vermú, que se suele chamar, ou ese tipo de evento, suele amenizar con música un pouco máis festiva ou máis, dicharachera para o domingo a mañán. Dende o festival destacan que o Armenteira Jazz permite a xente gozar de música de primeiro nivel nunha contorna bonita e tranquila, a diferencia do que ocorre nos grandes festivais. En este caso, tanto na Armenteira, tanto polo monasterio, como por toda a zona na Praza de Vilar, digamos que é de paz, basicamente de paz. É un sitio onde podes estar disfrutando da música, disfrutar da cociña e disfrutar do entorno. E en moitos sitios onde se fan festivales disfrutas de algo que non ten nada a ver con isto, un tanto cultural e algo máis, disperso en ese tipo de términos, non? Precisamente, estas peculiaridades son as que destacan tamén dende o Concello, para invitar a toda a veciñanza da comarca e arredores a chegarse a Armenteira. Eu creo que un dos eventos máis bonitos deste Concello e de toda a comarca en canto a eventos de verán. Vamos a escoitar, como sempre, boa música e ao carón do Mosteiro da Armenteira, que, como sabedes, é un dos sitios máis emblemáticos do Concello de Meis, indudablemente, e tamén da nosa comarca. O festival completarase tamén coas Jam Sessions, que estarán abertas a todos os amantes deste xénero musical. Terán lugar tanto sábado como domingo a partir das 11:30.